stava celebrando a primeira maratón que había ganado, e ao lado tinha Acrópolis, porque me abas a Acrópolis moi cerca, e o estadio de Atenas pues, tamén ali abaixo. Dixemos, ese momento para mí foi o novo máis, é dicir, nunca se me olvida ese momento. A pesar de que ganei 8 veces a maratón de Nova York, ganei 3 veces Berlín, ganei 2 veces Londres, ganei o centenario da maratón de Boston, é dicir, en Japón varias veces tamén, pero ese momento foi o máis inolvidable, non de todos. Recordo que trouxeron o pai unha figura de mármol que vendían ali na en Atenas, esas figuritas que venden. E para mí, meu papai, por exemplo, tiña no escritorio dese, me tiña a figura esa de que eu había ganado en Atenas, non? E, pois, foi un dos momentos máis felices, esos. Na miña vida deportiva foi esa, non?